Boas noites. Esta tarde entregáronse os galardóns aos gañadores da primeira edición dos premios Idea Lugo á innovación e ao emprendemento convocados por El Progreso en colaboración con a banca e a USC. O proxecto Tasting Galicia, consultoría de estrategia internacional, acadou o primeiro premio do certame, mentres que se concederon 2 accessits aos proxectos de deseño dunha planta de reciclaxe de neumáticos fora de uso e outro ao campo de traballo arqueolóxico na Agra dos Castros. A presidenta do Grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, destacou que o obxectivo deste certame é atopar emprendedores que axuden a mellorar Lugo e a xerar emprego. El objetivo de este premio, porque las 3 entidades lo que tenemos en común es querer lo mejor para Lugo, ¿no? Que nuestro Lugo vaya para adelante y nuestro campus, que tan importante es para Lugo, que cada vez salgan proyectos pues, que sean más viables, que sean proyectos innovadores, como así dice el lema de esta idea Lugo, y en esta edición pues, se han cumplido. A iniciativa do Premio Idea Lugo que axuden a crear empresas, a crear emprego, a crear riqueza a partir de ideas baseadas no coñecemento. Lo que queremos es crear un ecosistema adecuado para cuando quieran llevar a cabo sus proyectos, pues que tengan el entorno adecuado para poder hacerlo. Tengo que decir que lo que fue el jurado y los 3 premiados, felicitarles por la calidad de los trabajos que presentaron. Para mí fue un ejemplo de rigor, un ejemplo de visión empresarial e visión comercial. Nós creemos que Tasting Galicia pode ser esa realidade. Nós creemos que pode ser unha realidade moi importante a nivel local, a nivel galego, pero tamén, obviamente, a nivel internacional, porque a vocación desta empresa que esperamos poder construir sexa iso, importante a nivel internacional. Queremos facer, bueno, pois dun soño de 2 amigas, compañeras de facultade, case diría que irmáns, pois o noso modo de vida, por diferentes motivos. Por un lado, porque creemos na idea, neste proxecto que desarrollamos. En segundo lugar, porque creemos que existen oportunidades. O alcalde de Becerreá e deputado nun escrito, Manuel Martínez, pediu formalmente persoal e medios para desenvolver o seu traballo na Deputación. Pediu un despacho, unha dedicación exclusiva, un auxiliar administrativo e formar parte das comisións informativas de contas e da Xunta de Voceiros. Hoxe a deputada de Economía e vicevoceira socialista Pilar García Porto dixo que Martínez terá todos os medios que lle correspondan segundo a legislación vixente. O deputado non adscrito contará con todos os recursos e medios legalmente contemplados para que teña as súas funcións, como deputado non adscrito, claro. O que contempla a legislación vixente. Que o Goberno bipartito da Deputación non levara aínda a pleno os presupostos do ano que ven débese á falta de traballo durante o Goberno popular de Elena Candia. Así o dixo hoxe a vicevoceira socialista Pilar García Porto en resposta ás críticas que a propia Elena Candia verteu a semana pasada sobre esta situación. Por parte deste Goberno, o que cabe dicir, porque así é a realidade, que non hai ningún afán por paralizar a institución, ao contrario do que fixeron outros cando estiveron aquí durante un período duns meses. O feito de que os orzamentos non se trouxeran no plazo previsto, tal e como si se fixera nos 8 anos anteriores para que entrasen en vigor o día 1 de xaneiro, non é pola nosa bondade, sino simple e llanamente pola falta de traballo de quen tuvo responsabilidades durante case 4 meses nesta institución. A única prioridade que nós nos marcamos é, en todo momento, avanzar e desbloquear todas aquelas cuestións que durante 3 meses paralizou e deixou de facer o Goberno de Elena Candia, do Partido Popular. Fálolles do pago de facturas, por exemplo, por máis de 3 millóns de euros, que non fixeron efectivo no tempo que estiveron aquí. Tuvéronas paralizadas 3 millóns de euros que non chegaron aos proveedores desta provincia, 3 millóns de euros que estuveron paralizados e sin pagar desde esta institución que pasou a triplicar e incluso en algún momento máis o período medio de pago, excedendo incluso a legalidade. Fálolles tamén de resolución de subvencións por preto de 4 millóns de euros,
Fálolles tamén da elaboración dos orzamentos, que hai que lembrar que o único goberno foi o de Elena Candia nos meses que estuvo aquí, o único responsable de privar os veciños da provincia de Lugo de ter un orzamento participativo para o ano 2016. Esta era unha labor que tiñan que ter empezado eles, que non quixeron facer, que xugaron a paralizar e a frear a institución e que ora nós estamos intentando resolver do mellor xeito posible. Na Xunta de Goberno celebrada hoxe aprobáronse outros 10 expedientes beneficiarios de outras tantas bolsas da Deputación para pagar as matrículas aos alumnos do campus lucense cos mellores expedientes. Tamén se aprobou unha achega de 100.000 euros da institución provincial á USC para incentivar 5 liñas do plan de impulso do campus de Lugo. Doutra banda, na área de deportes, aprobouse a concesión de bolsas para deportistas individuais. Tratamos un asunto relacionado cos 10 mellores expedientes, que son os que resultaron beneficiados doutras tantas bolsas da Deputación para costear a matrícula no campus de Lugo. Relacionanse concretamente os 8 mellores expedientes de BAC, que son os que iniciaron este ano os seus estudios na Universidade no campus en Lugo, e os 4 mellores expedientes de grao, que están cursando un máster tamén no campus de Lugo. Tamén se aprobaba unha colaboración de 100.000 euros da Deputación coa Universidade de Santiago de Compostela para continuar con aquel plan do que xa temos falado en varias ocasións, que é o plan de impulso do campus de Lugo, e hoxe acordamos achegar este orzamento de 100.000 euros ao desenvolvemento de 5 liñas do protocolo de actuación da Deputación e a Universidade en impulso do campus lugués. Trátase en concreto dun plan de captación de estudiantes de outras nacionalidades, o desenvolvemento dun plan de apoio para as prácticas de campo, de impulsar a docencia semipresencial ou a distancia mediante a implantación de novas tecnoloxías, o impulso da divulgación científica e a captación de novos talentos e, por último, a análise das infraestructuras deportivas e docentes. A proposta de concesión de bolsas para deportistas individuais da provincia de Lugo foran convocadas o 27 de marzo de 2015. Son unhas bolsas que se venen facendo xa nos últimos anos, moi demandadas tamén por todo o mundo do deporte. Destinamos 70.000 euros e a maioría van dirixidas a mozos e mozas que practican o deporte. Finalmente, este luns, a eléctrica Endesa materializou a súa ameaza de cortar o suministro eléctrico ás piscinas municipais de Frixa. Segundo un comunicado enviado dende o consistorio, o corte de luz produciuse alrededor das 12:30 e o servizo restableceuse sobre as 14:30. Segundo o mesmo comunicado, nese tempo, as piscinas de Frixa non deixaron de funcionar en ningún momento porque se conectou automáticamente o grupo electróxeno de emerxencia, co que só se produciu unha perda de potencia. Dende o goberno local consideran un feito gravísimo que Endesa interrompese o suministro e reiteran que o Concello ten liquidez suficiente para facer fronte ás facturas e que o atraso se debe á lentitude na revisión das mesmas. A avenida Duquesa de Lugo xa é de 2 direccións no treito de Paradai. Nestas obras, o Concello de Lugo invertiu 8.000 euros e o obxectivo era facilitar o acceso a esa vía dende a rotonda da Rúa Monforte para facer así máis áxil o tráfico na cidade. Seguimos en clave municipal. Os populares alertaron hoxe de que a falta de proxecto de cidade do goberno local socialista pode deixar a Lugo sen 15 millóns de euros dun programa de desenrolo urbano sostible. A popular Isabel de Besa tamén criticou que a falta de visión política do goberno local provocou que, en vez de volcarse con este programa, se conformen con pagar a unha consultora 21.000 euros para que esta sexa a que pense cal é o deseño de cidade que queren e que prepare a documentación para a solicitude.
O Cafés Candelas Breogán voltou o sábado ao traballo despois de 5 días de vacacións de Nadal. Ese descanso serviu para dar tranquilidade ao vestiario tras a marcha de Gerardo Suero. Ahora con el cambio de la marcha de Gerardo, pues bueno, parece que el vestuario pues, está más tranquilo, pero bueno, tampoco he tenido mucho tiempo, como dije antes, ayer prácticamente no hemos podido hacer 5x5, hoy va a ser el primer día que haremos más concretamente 5x5 con nivel de número de jugadores, pero bueno, yo creo que los jugadores, sobre todo he hablado con todos, vienen centrados. Obviamente todos los problemas externos no ayudan demasiado, se habla, como dije antes, ya se habla demasiado de todo lo que no es baloncesto, dentro del equipo, fuera del equipo, y no ayuda, pero bueno, nuestro trabajo es intentar centrarnos, blindarnos, ser lo mejor profesionales que podamos, a pesar de las circunstancias, y tirar para adelante. Pero bueno, yo creo que ayer los jugadores, el ambiente era bueno. Sí, pasa que es complicado, ¿no? Cuando te toca de cerca y situaciones personales, pues es complicado, pero obviamente yo se lo estoy pidiendo a mis jugadores y estoy convencido que la gran mayoría pues lo está intentando, pero repito, yo no me puedo meter en la cabeza, yo puedo intentar ayudarles a eso pasó hace 2 años también, ¿no? Aquel famoso breoganismo en Loita, que nos mantuvimos al margen y el equipo hizo una muy buena temporada y luchó, se entregó, eso creó pues una gran masa social que se está viendo en los últimos años, el crecimiento del breoganismo, pero bueno, no siempre funciona y no siempre se consigue. Realmente hemos hecho trabajo muy específico, pues no hemos podido hacer trabajo colectivo prácticamente por no tener gente, pero bueno, he hablado con algunos jugadores conscientes de nuestros fallos o de sus fallos y esperemos que ese parón, sobre todo a alguno anímicamente, le haya servido, le pueda servir para resetear anímicamente y estar un poco más centrado, un poco menos obtuso, menos desquiciado, ¿no? ¿De acuerdo? Y poder sumar. Yo espero que nos haya venido bien, aunque sí es cierto que el equipo ahora mismo no está en las mejores condiciones ni para entrenar ni para afrontar un partido a nivel físico, me refiero, a nivel de efectivos. Temporal forte o que se deixou sentir hoxe en toda Galicia. Os refachos de vento alcanzaron os 130 km por hora na estación de Punta Candieira, no concello coruñés de Cedeira. Na provincia de Lugo, en Abadín, o vento alcanzou velocidades de 98,8 km por hora. A isto engadíronse fortes choivas que en algún punto da comunidade deixaron ata 40 litros por metro cadrado. De cara a mañá martes, Meteo Galicia prevé que a comunidade quede nunha xornada de transición agardando o paso dunha nova fronte que chegará o mércores. Haberá alternancia de nubes e claros e chuvias febles e ocasionais. As temperaturas descenderán de novo, sobre todo as mínimas. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso, galiciae.com. Deixámonos agora coa exposición Maruja Mayo, obra gráfica que se pode ver na Galería Clérigos. Que teñan moi boa noite, deica mañá. You never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Are you kidding? I'm on my grind, so stop being 13, greedy. the regular dames, doorway to better things. DuPont registry lanes, G-Unit, no games. My life is on a tour bus, I know it's hard to love a man whose birth certificate is the cover of a magazine. Usually businessy, but in the hood of things. Like we have a good time, well, when no bullets are exchanged. But you got joined the game, and I'm finished with the juveniles like Lil Wayne. Yet I'm the best rapper alive. Same time you shopping till it's gone. It's nothing when your credit card look like they've been on the beach too long. The black the private part's longer than the flight to Japan. You can't leave me, I'm the quicksand, and it's Tim's tan. I know it ain't easy, but you never leave me, That's 'cause you need me, but I ain't got time. Nope, I'm on my grind, so stop being greedy. I know it ain't easy, but you never leave me, That's 'cause you need me, but I ain't got time. Knock it off. I'm on my grind, so stop being greedy. You don't need to blow my phone all up.
What you need is to act right and grow on up. What you mad about now? Man, you know I'm a pimp. And Mariah Carey lied, she ain't suck my dick. I mean, I would let her though, and I wish it was true. But I love you right now, I wouldn't do that to you. And when you sent me to the store to get you something to eat, I know I took a long time, but I was only a week. Yeah, you got a cute face, and that's what got me hooked.